Era una vez o home. Guerra dos 100 anos. Se o século XIII viu a eclosión das catedrais, o XIV viu nos anos que seguiron á morte de Marco Polo o florecemento das universidades. Foi a mediados deste século cando se construíron as de Pisa, Praga, Pavia, Cracovia, Viena, Erfurt, Heidelberg, Colonia. A de Bolonia fundouse no 1088, a de París no 1120, e as de Tolosa, Nápoles, Salamanca e Lisboa resultaban case ancestrais. Fuxindo de Roma, os papas instaláronse en Aviñón. O campo ben traballado daba boas colleitas, pero a poboación de Europa triplicábase, cuadriplicábase. Tiña xa case 100 millóns de habitantes. Era demasiado. Os recursos non aumentaban ao mesmo ritmo, e no 1315 a fame fixo estragos terribles. Pero aínda máis espantosa sería a peste que un navío xenovés trouxo de Crimea no 1348. A peste pulmonar, a terrible peste negra, cuxo contaxio era fulminante. A cólera de Deus abátese sobre o mundo. Toda a culpa é dos xudeus. Sí, claro que sí. Contaminan os alimentos. Envenenan os pozos. Sí, morte. Será excomungado calquera que toque eses inocentes. Pero que non escoitou. Na mesma Aviñón case 1000 persoas morrían cada día. En 3 meses a metade da poboación da cidade. En 3 anos, só en Europa 25 millóns de mortos, a cuarta parte dos seus habitantes. Ao mesmo tempo, a Guerra dos 100 anos proseguía cos seus estragos. Crecí, onde a impetuosa cabalería francesa de Philippe de Valois atropelaba as súas propias tropas para lanzarse ao asalto, acabou sendo humillada pola infantería inimiga. Houbo todo un cortexo de batallas e derrotas que nunca serviron de lección. ...1356, Poitiers. Repetición exacta de Crecy. ¡Ay, de mí! E velaquí con dous papas, Urbán VI en Roma e Clemente VII en Aviñón. Non intercambiaban máis ca xentilezas. Francia, Castela, Aragón, Nápoles, Escocia foron para Clemente. Italia do Norte, Alemanha, Inglaterra, os países escandinavos, Polonia e Hungría foron para Urbán. En Oxford, un sacerdote e teólogo, Wycliffe, denunciou que eses papas se disputaban a tiara como a dous cans un oso. Reprobou o tráfico de cargos eclesiásticos. Foi excomungado polo arcebispo de Canterbury. John Ball, outro sacerdote, tomou o relevo e dixo: esa xente vestida de veludo ten os viños, as especias e o pan. Nos o centeo e a palla. Eles o ocio e os palacios, e nos a tribulación e o traballo. Sí, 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 sí. John Ball acabou en prisión. Jan Hus, reitor da Universidade de Praga, dixo: só conta a palabra de Deus, as santas escrituras. Todo o demais é só paganismo e negocio. Son enviados de Satán que escollen o estado eclesiástico para comer ben, para vestir ben e obter a estima das xentes. O Papa de Roma relevou das súas funcións ese sacerdote revolucionario. Hai que evitar a súa influenza, excomungo! En Pisa celebrouse un concilio. Para poñer fin á excisión nomeouse un papa novo e xa eran 3. Jan Hus, excomungado, presentouse no concilio de Constanza enviado polo seu emperador, Sigismundo de Luxemburgo, que no proveu dun salvoconduto. Ante a douta asemblea, a Hus prenderono sen que o seu emperador movese un só dedo. Xulgárono e condenárono. A morte de Hus enfureceu o país e desencadenou unha sublevación contra os alemáns. Linguemos a Hus. A Igrexa non soubo emprender a tempo as reformas necesarias. A ruptura da unidade católica estaba próxima. No mesmo ano no que Jan Hus subiu a fogueira, tivo lugar a batalla de Asancur, total repetición dos desastres de Crecy e de Poitiers.
Pedro. Cantos mortos. E agora que facemos? Nada, en marcha. Non quero avellentar aquí. Vamos. Sí? Estou farto. Xa abonda de guerra. Ay. Empezo a ter fame. Oh. Oh. Miña nai, correde. Socorro! Oh. Dame todo o que teñas. Piedade, piedade, non nos fagas nada. Ise está ben. Fora. Correde, correde, risquemos daqui. Salvados. Moi agradecidos. Tomad. Que é isto? Que imos facer? Xa está. É moito máis rápido que a viaxar a pé. É menos fatigoso tamén. Mira. Vamos, cabalo, queres andar? Oh, é agora que fago eu. Vamos ver o que pasa aí dentro, gordo. Onde están os escudos? Socorrédenos! Esperádeme aí que agora vou. Socorro! Excelente, excelente. Ay. ¿Qué tal se...? Salvastes no la vida, quedade connosco, estariades ben. Fágome bello, rapaz. Creo que darías un bo ferreiro, queres axudarme? Prefiro o gordo. Está ben, aceptamos. ¡Bravo, rapaces! Ata pronto, mestre. Adeus, Guillerme, ata a volta, que teñas boa viaxe. Mentres borgoñóns e armañagueses se degolaban entre sí, os ingleses proseguían tranquilamente a conquista de Francia. O delfín Carlos refuxouse en Bourges. Ese bastardo non ten ningún dereito ao trono, clamou Isabel de Baviera, súa nai. Non. Bos días. Bos días. Moi ben, xa está. A miña última invención. E iso para que serve? Pois... Vou vos ensinar a cazar no monte. É moi interesante, xa o veredes. ¡Ey! ¡Bos días! ¡Hola, rapaces! ¡Hola, adeus, amigos! ¡Bos días, señor! ¡Adeus!
Mirad esto. E isto. Eu prefiro coller moras. Unha? Oh, que boa! Acabo de cazalas. E eu isto. Entón, díxenlle que aquí se vivía mellor que na cidade. Aí veñen. Mamá! Mira! Hola! Hola! Fíxate no que traemos. Hola, Guillerme! Hola! Guillerme acaba de chegar, mamá. Cortinas, especias, alfombras de oriente e vendo todo moi barato. Mirade que candeeiros máis bonitos, ervas curativas, ungüentos, colares preciosos e pra señora Flor gardei este magnífico corte de vestido e unha bicoca. Oh, non, Guillerme, debe ser moi caro. Non. De acordo, compro, chupero. É un regalo, aseguro yo, un regalo. Toma, a bo prezo es amigo meu. Adeus a todos. Adeus. Adeus. Arre. Maldito trasto, quere soltarme a barba dunha vez. Oh, que inventaría agora? Pedriño, colle isto. Sí. O meu último invento para cortar o que se enredou neste outro invento. Corta. Oh. Oh. O invento funciona. Outro invento, un reloxo de corda. Funciona como un reloxo. Vale. ¿Eh? Ay, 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 ay. Oh. Señoras, achegádevos. Mirade que vos somos nos polos e que ternos. Escollete. Quero este. Que mazás máis ricas. Comprade mazás. Son moi boas. Recoméndovolas. Son inmellorables. Bos días. Comprade candeas, as miñas boas candeas. Señoras e señores, anímense a comprar as mellores do mercado. Os mercadores organizaron unha procesión magnífica para honrar o seu patrón, San Crispín. Para esa xente, os negocios sempre marchan ben. Ata a vista, amigos. Vámonos. Arre! Veña, vamos, onde somos. Vamos. Saúde! Saúde! Servidos, señores. Aquí están os arenques afumados. Probádeos, ides ver que vos. Oi, perdón. Pero como se comen estas cousas? Así. Biches. Vaya. Oh, mira que lindo estas patas. Be, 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 be. Tedes vos por entrevistas, xa hai ratas, agora verás. Ai, Deus santo, Deus santo, Deus santo. Escoitade. Ai, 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 escoita, non o vas crer. Xoana d'Arco, a pastorinha, chegou a cabalo ao Palacio Xinón para falar co delfín e este, para burlarse dela, escondeuse entre os seus cortesáns e puxo no trono un mozo novo ricamente vestido.
deixarse enganar. Foi directamente cara ao delfín. Así ollouse e díxolle que tiña a misión de coroar o rei. Moi impresionado, o delfín concedeulle un exército e os seus capitáns armañagueses máis valentes. ¡Bravo, bravo, bravo! Prestoulle unha boa axuda. Sí, en efecto. Xoana diríxese agora cara á vila cercada de Orleáns. Xurou liberala dos ingleses. Veña, imos. Non vos preocupedes, indo xuntos sempre saímos con ben. Adeus. Os fillos xa son maiores, ambos a xudar. Non podemos deixar só a valorosa Xoana de Arco. Os defensores de Orleáns estaban moi desmoralizados cando, atravesando as liñas inglesas, Xoana, a cabeza dos seus homes, entrou na cidade cercada. Durante o asalto a unha fortaleza inimiga. ¡A mí! ¿Qué pasa? Imos camiño de Reims e a súa catedral, onde Carlos VII foi consagrado rei de Francia pola graza divina. Está claro, non? Vos atacaredes por ese lado e vos por ali. Collerémolos en Penaza. A insignia é bonita, non che parece? Hola, Pedro. Hola, Guillerme. Inimigo, achégase, aproxímase. O inimigo, alarma, alarma, alarma. Onde está? Ora vos por ese lado e vos a pousada. Sobre todo non falles, eh? Ai, solle chamades vos arqueiros. Bravo, bravo, bravo. Veña, cargado que poidades. Prendedelle lume a todo. Adeus, volveremos un destes días. Como imos reconstruílo? Mirade, para as vigas imos pedirlle madeira ao amo. Non te ilusiones, non nos la vai dar. Sí, o seu deber é protexernos. Asegúrovos que nos vai atender. Non nos protexestes, monseñor. Sodes responsables dos danos. Temos que reconstruir as nosas casas. Nos poñemos o traballo e vos a madeira. Mira, a madeira non é cousa miña. Sí que é, monseñor, sí que é. Vale, moi ben. Véndovola por 50 libras. É demasiado. Non temos ese diñeiro. Escoitade, ocórreseme unha idea. Poderías facernos ese favor? Claro que sí. Toma. Oh. Isto non é o acordado. Faltan 2 libras. Deixademe a min. Un momento. Xa basta. Aquí están. Que tal? Moi ben. Isto xa vai adiante, non? Han
de ser desertores. ¡Dadle! ¡Toma! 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 Os nosos amigos, desolados, decidiron instalarse ao abrigo das murallas. Na cidade ían estar máis seguros. ¡Ei! ¡Esperademe! ¡Un momento! ¡Non pechedes! Pois eu prefiro a procesión de Santo Estevo. Na miña opinión, a de Santo Honorato é moito máis bonita. Xa é a hora. Sí. Buenos días. Buenos días, Guillermo. Hola. Buenos días, amigos. Buenos días. Te debo corazón, Deus vos lo pague. Gracias. Te debo corazón, Deus vos lo pague. Una esmola, por favor. Toma. Deus vos lo pague. Menos mal, por poco. Hola, señoras. Buenos días, Guillerme. ¿Cómo estás? ¡Un leproso! ¡Un leproso! A ver, ¿qué te parece? Queda bien, ¿no? Sí, pero es a escada. Estaba no plano. ¿Escada? A ver. Oh. No hay escada, pero esto es mucho mejor. Sobe, baixa. Quiero una escada, está claro. Vas contra las ideas modernas, reaccionario. Estupendo. Aquí tedes, está ahí al lado. Eso es. Esta vez funciona. Achegádevos. É o meu bello reloxo de corda. Só que agora o mecanismo é moito máis perfecto. Magnífico, non? Que pasa? Resaltou o resorte. Vamos. En cambio, parecía boa idea. Isto pola venta. Ocórreseme outro invento. Perfecto. Está moi claro, agora xa o vexo. Cunha prensa de viño pódense copiar estes caracteres sobre unha folla de papel. Ten que dar bo resultado. Sí, é indubidable. E xa non vai haber necesidade de copiar os libros á man. Fíxate. ¡Magnífico! Eso é Pedriño, fíxaste. Verás que claro como... Boas tardes a todos. Benvido, viaxeiro. Trae unha mala noticia. A Xoana d'Arco queimaron a viva en Ruán. En que estado ia quedar todo cando acabase a Guerra dos 100 Anos? Só en París había máis de 4.000 casas abandonadas. Os seus habitantes morreran. Os lobos famintos chegaran ás poboacións invadidas pola peste. Pero a vida seguía. No 1453, Gutenberg imprimiu a primeira Biblia. Nese mesmo ano, en Constantinopla, os turcos substituíron a cruz pola media lúa. Os artistas de Italia recolleron a herdanza de Bizancio e chega glorioso o Renacemento. En Florencia nacía un neno, o xenial Leonardo da Vinci, que abriría sobre o mundo os seus ollos curiosos e inteligentes.